pegadas da noite aínda se debusan no horizonte. A terra calma comeza a tremer cos primeiros pasos madrugadores e a vida, na ría viguesa, asoma tímidamente tras a ponte a illa de Toralla. Nela, Noé últimos preparativos xunto co seu equipo, Adrián e Suso, para o traballo de investigación que lles levará polos ríos da vertente norte de Portugal na busca da currúcula fluminia, un bivalvo invasor do ise asiático do que falaremos máis adiante. Nesta viaxe, o protagonista encuberto será este Catro Rodas, unha autocaravana propiedade da CIMAT hai máis de 3 anos que foi adaptada no seu momento para facilitar o traballo de campo ao permitir recoller mostras e conservalas o tempo que se tarde en voltar polo laboratorio. Agora, fala Noé. O que nos soluciona moito é isto, o congelador para guardar congelador, as mostras. Claro. Que realmente o que pola que se usa, se non viñamos en furgoneta e se estaba que consume menos. Non merecía a pena. Pero de ter as mostras, todo, hai material que hai que ter refrigerado, como... Bueno, hai ovos tamén. Entón, iso, como moitas mostras de agua, hai que congelarlas. A viaxe, que nestes momentos está por comezar, abarca un total de 7 días, 40 puntos de mostrase e máis de 1000 kilómetros de estradas. O río Douro, o Támega, o Raval ou o Túa son exemplos da cantidade de ríos polos que pasarán durante o seu traxecto facendo escalas en lugares como Regua, Amarante, Modín de Basto, Vale do Juncal ou Eixes. Pero non nos adiantemos a historia que aínda estamos na estrada cara a Vila Real. E chegados a Vila Real, presentamos ao equipo colaborador coa investigación da Universidade de Trasosmontes e Alto Douro de Vila Real, entre o cal está Simone, que acompañará as mostraxes do primeiro día. O procedimento seguido polo equipo en cada parada é completamente rutinario. Por un lado, Noé, e nalgúns casos tamén Adrián e Simone, recollen 20 mostras de sedimento do río, polas cales determinarán, botándolle un ollo a cada mostra, a porcentaxe de cada tipo de sedimento no solo, sedimento fino, limo e area, vegetal ou pedra grosa. Despois, esta materia peneirana con dúas peneiras de reixas diferentes diámetros para separar a ameixa do resto. Por outro lado, Suso e Adrián compaxinan o traballo recollendo auga con unha bomba a presión que máis tarde filtrarán a través de 2 filtros de tela co gallo de outrer os microorganismos residentes no líquido. Ademais, teñen como tarefa analizar cuns medidores características da auga como a temperatura, condutividade, o oxíxeno e a salinidade e recoller 3 mostras de estas sen filtrar, que despois conservarán botándolle ácido nítrico e outra máis filtrada. Estos datos, xunto coas características do río, son documentadas nun estadillo como os que se ven na pantalla, e as mostras gárdanse no conservador ata que se eleven ao CACTIC, o laboratorio encargado dos análises. Unha nova mañán desvela os nosos soños. A caravana cumpriu a súa labor, e o que pola noite fixo de dormitorio, a hora da comida múdase por cociña. O noso investigador xa ten a experiencia de autocaravana de anos anteriores, e iso o axuda no de agora a axilizar cada unha das escalas que fan. A base da tese que Noé está a desenrolar desde decembro de 2013 é, como xa viñamos dicindo, a investigación dos medios que fan propicios a propagación da ameixa curvícula fluminia, tanto nos esteiros de Galicia como nos ríos de Portugal onde se encontra esta especie. Con estes datos, as reservas de fono poderían ser restauradas con especie autóctona mediante eliminación destes factores favorables ao invasor. Eles ainda teñen un bo camiño por diante, pero nos deixámolos neste segundo día para que podan realizar a súa investigación. Tras ser testigo potencial do que está a portar a autocaravana investigación, predigo que o futuro desta ferramenta terá un percorrido que o fará indispensable e ainda máis útil, se cabe, do que agora. Moita sorte na investigación e grazas por acoller o equipo de producción na vosa viaxe desa forma tan amable que vos caracterizou estes días. Adeus.